Hai tempo que Boironovo ven denunciando os problemas existentes no pozo de bombeo de Esteiro. A pesar de que o Concello ten acometido melloras, recentemente o grupo da oposición insiste en que os malos cheiros e os vertidos á ría persisten. Que dende finais do ano pasado están agravados os problemas medioambientais e os verquidos que saen a nosa ría e a nosa costa, ademais do cheiro que supón para a veciñanza dos máis de 250 habitantes que viven neste núcleo. E estivemos pendientes na nosa labor de fiscalización ao Goberno Municipal do Partido Popular. Durante este tempo estivemos pendientes das actuacións que se estaban desenvolvendo por parte do Concello de Boiro. Ao finais do ano pasado, a principios deste ano, se fixeron as actuacións neste pozo de bombeo, pero vemos que sigue o problema persistindo. Daí que decidiran trasladar esta cuestión ao Parlamento Galego a través do grupo de En Marea, que denuncia a mala xestión do Goberno autonómico en materia de saneamento, non só en Boiro, senón en moitos outros puntos da comarca. Vimos denunciando a situación de Ribeira, que é semellante á de Boiro, onde hai uns cheiros caedar de Ribeira absolutamente insoportable, con denuncias, con problemas de saúde. Tamén vemos como están sufrindo verquidos na ría de Muros e Noia, ou denunciamos no seu momento cun ataque violento por parte do Partido Popular. Sempre intentan tirar a pelota dun lado a outro porque afecta a saúde pública e afecta tamén aos postos de traballo, como decía Dores, o sea, a saúde dos veciños e veciñas, malos olores e despois tamén os postos de traballo do marisqueo. E, sin embargo, o Partido Popular, cando falamos, por exemplo, do caso da ría do Burgo, lle botaba culpa ao Concello da Coruña. Xa lle citábamos daquela o caso de Ribeira, polo tema dos cheiros que era nun momento de movilización veciñal. Agora temos o mesmo caso e a mesma situación en Boiro, repito, en Noia, e por cada un dos concellos da franxa litoral galega. Aínda que se trata dunha infraestrutura acometida pola Xunta, Boironovo demanda do Concello un maior rigor no control e mantemento, posto que lonxe de mellorar o problema estendeuse a outros puntos da rede, tal e como acontece na praia de Rebordelo no Saltiño.